Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Que tal, como están? Benvidos ao Faladoiro. O PP é o partido que máis candidaturas presenta ás eleccións municipais do 24 de maio, 7.300 no conxunto do Estado, seguido do PSOE con 7.200 candidaturas. Izquierda Unida é a terceira formación con máis cartéis electorales e en cuarto lugar sitúase Ciudadanos con 970 listas. Hai 4 anos a formación de Albert Rivera presentárase en apenas 70 concellos. Bueno, en Compostela teremos, como saben, 8 candidaturas. Están os candidatos á alcaldía explicando os seus programas, as súas propostas, buscando o seu espazo nos medios de comunicación, reuníndose con colectivos de diferentes ámbitos en toda a cidade. Hoxe estivo en Compostela arroupando o socialista Paco Reyes, o ex lendakari Patxi López, que dicía que augura un cambio que vai comezar polos concellos e dicía que cree que as enquisas amosan a recuperación do Partido Socialista. Entendemos que non falaba precisamente daqui da nosa cidade. Bueno, pois por aí abrimos como sempre a tertulia. Hoxe estamos tamén nunha xornada na que constatamos que segue no aire a investidura de Susana Díaz como presidenta andaluza. Se vai votar esa investidura no pleno previsto para os días 4 e 5 de maio. No PSOE cree que é posible chegar a un acordo con Podemos e Ciudadanos, pero ambas as dúas formacións insisten no seu no nesa investidura. Bueno, hoxe están connosco para falar de todas estas cuestións de como se presentan estas eleccións o profesor da USC Xoán Bascuas. Que tal, Xoán? Hola. Benvido, que é secretario xeral de Compromiso por Galicia. Un placer. Se sabes terte por aquí. E os xornalistas Ana Peón, que tal, Ana? Hola. Benvida. E Xosé Antonio Perozo, que tal, Perozo? Moi ben. Benvido tamén. Bueno, pois empezamos, como sempre, na nosa cidade. Hoxe o alcalde candidato do PP, Agustín Hernández, estivo reunido ca directiva de Cáritas explicando as propostas do Partido Popular en materia social. Houbo roldas de prensa, pois, como a todos estes días, hoxe do candidato de Compostela Berta, Martiño Noriega, que explicaba as súas propostas en materia de educación. Unha delas, abrir 2 novas escolas infantís en Santa Marta e o Castiñeiriño no primeiro ano de legislatura. E rolda de prensa tamén do candidato á alcaldía de Compromiso por Galicia, Xosé Antón López, que presentaba as principais liñas do seu programa electoral. Unha das súas propostas, trasladar algunhas oficinas municipais á área central para axudar a recuperar unha zona que, di el, está neste momento moi maltratada. Pensamos que o Concello pode axudar e pode, é certo que ten algún tipo de local, pero nos pensamos que pode algún tipo de área área administrativa do propio Concello levala incluso pagando algún aluguer que está pagando en outros sitios á área central. Pero facémolo como unha forma de política activa dentro do Concello para promocionar unha área que está debilitada económicamente e socialmente e que é moi importante para a cidade. Bueno, e outra proposta moi novidosa de Compromiso por Galicia que nos chamou moito a atención, suprimilos agora tal e como está concibida neste momento, e dignos que calquera compostelán, polo mero feito de pagar o imposto de circulación, terá dereito ou tería que ter dereito a 3 horas gratis de aparcamento en calquera punto da cidade. Bueno, pois hoxe tamén estivo na capital de Galicia o ex lendakari Patxi López arroupando o candidato socialista á alcaldía Paco Reyes. Deron un paseo pola zona de San Lázaro e despois ali atendeu os xornalistas e dicía Patxi López que polo que se ve nas enquisas o PSOE estáse recuperando. Cree que despois do 24 de maio pois non lles quedará outra ás formacións políticas que dialogar e pactar. Que vamos a estar ante una situación inédita, un panorama en el que hay otras fuerzas, va a haber otras fuerzas en los ayuntamientos y en otros sitios habrá en los parlamentos. Hombre, yo vengo del País Vasco y estoy muy acostumbrado a esto porque nunca ha habido mayorías absolutas y por lo tanto me parece bien que se utilice una de las señas de identidad de lo que debe ser la política, que es el diálogo y la búsqueda de entendimientos y de acuerdos, y que sepamos todos que después de las elecciones
habrá que buscar puntos de encuentro para gobernar. Pois parece claro que o escenario que temos é precisamente un escenario proclive aos pactos, non, Perozo? Dialogar, vai haber que dialogar moito. Sí, proclive aos pactos ou necesariamente hai que ir aos pactos, porque a atomización pode ser grande, e se falamos concretamente de Santiago, pois eu creo que vai ser pode ser máis grande que en outros espacios, se temos en conta que as mareas están compostas por non un solo partido, sino que están compostas por partidos que conversen electoralmente, pero que logo ideolóxicamente o mellor non teñen os mesmos acordos e as mesmas directrices para ir en un solo sentido, que sería o sentido que levaría, bueno, pues ao cabeza de lista. Es decir, que a atomización vai ser grande no senso de que non só hai moitas forzas, sino que ao mellor dentro dunha propia forza nos encontramos con distintas voces. Es decir, pode que nos encontremos non solamente con 3 ou 4 portavoces, sino que nos encontremos con unha media dúcia ou máis de portavoces en calquera concello. O sea que é un fenómeno totalmente novo, que eu non digo ni que sexa malo, ni que sexa bo, simplemente que é diferente. Porque eu propugnaría, por exemplo, unha unidade total da esquerda frente á unidade que había hai pouco da dereita. Agora xa a dereita xa ten tamén, digamos, outra forza con la que, digamos, entre aspas, teña posibilidades de pactar, ten posibilidades incluso de combinación. Ana Bascuas, como vedes o panorama? A ver, Ana Peón. Eu creo que as enquisas son só un elemento de referencia nestes momentos, porque en todas elas a cifra, o porcentaxe de indecisos, de que non quere contestar, pois supón un tercio dos enquisados, con un 30% de non sabe, non contesta. É difícil que non haxa sorpresas, non, no momento das eleccións. O que si reflexan, polo menos en todas as grandes cidades, bueno, salvo no caso de Pontevedra, unha victoria do Partido Popular. No caso de Santiago, e aproveito para destacar que aínda que hai moitas cousas que non comparto con Xosé Antón López, é o único candidato en Santiago ao que lle escoito que fai propostas para os composteláns, porque o resto, ao PSOE, ao Bloque, ás Mareas, o único que lle escoito é hai que votar o PP. O seu único obxectivo é vamos a votar o Partido Popular, é dicir, nos vamos a unir para agarrarnos... Votarlo con B. Votarlo con B, evidentemente. O único obxectivo é, se non hai unha proposta concreta, a ver en que puntos de acordo temos uns partidos e outros. Non, ese non é o obxectivo. O obxectivo é que vamos a cadar o sillón e despois nos repartimos os cargos. En eso teño que recoñecer que Xosé Antón, aínda que digo que ideolóxicamente pois non coincido con el, pero vexolle un espírito constructivo que por exemplo, Martiño Noriega non vexo. Eu que non son capaz de decir que propostas en materia fiscal, en materia de servicios públicos, en materia de benestar social propón, porque o único que lle escoito é o obxectivo que non goberna o Partido Popular. Eu creo que os concellos, que son a administración máis próxima aos cidadáns, teñen que estar rexidos por equipos de goberno con un programa. Neste momento, só atopo do Partido Popular. Bueno, falaban das enquisas, e eu tamén quero que nos deteñamos un pouco precisamente nesas enquisas da pasada fin de semana. Logo das cidades galegas, que tamén é interesante facer a análise, pero, bueno, empezando pola nosa cidade. Xoan, non sei se queres empezar por aí ou polo que... Enlazo unha cousa coa outra. Enlazar co que apuntaba Ana, sí. O primeiro, que eu agradezo moitísimo esa deferencia que acaba de ter Ana en relación á candidatura de Xosé Antón, porque é ben certo que desde o primeiro instante, desde que gañou as primarias abertas á cidadanía, pois xa comezou a lanzar unha batería de propostas, non? Compre recordar que foi a primeira persoa que falou, dos candidatos de agora, dunha área metropolitana, cando outros candidatos comezaron a falar do grande Santiago e da necesidade de fusión de concellos. E creo que esa cuestión merece ser moito máis pensada, e cando menos o que si debe formularse, e o que propón Compromiso por Galicia, é a mancomunidade de servizos, ou tamén ver como se pode traballar en termos de cooperación cos concellos colindantes. Ese discurso de nós somos a capital de Compostela, que o somos, evidentemente, pero que intente fusionar, absorber os concellos limítrofes, pois creo que non goza de moita popularidade, ni siquiera entre os composteláns e moito menos nos concellos veciños, non?
No tocante ás enquisas. Enquisas en plural creo que é ainda pouco precipitado para falar, porque enquisa, como tal, existe unha única. E sendo coñecedor pois da profesionalidade que teñen os que traballan nese medio de comunicación e tamén do traballo denodado que teñen efectuado en outras ocasións, compre decir que unha enquisa telefónica, isto é, só lle poden consultar aquelas persoas que son localizables nun listín telefónico, que contan con 400 unidades mostrais para cada cidade, independentemente do tamaño da cidade, que para as vilas son 300 unidades, e que teñen unha marxe de erro do máis menos 5% para as cidades e de máis menos 5,77% para as vilas. Xa que logo son coñecedores de que estamos en situación crítica e que estas empresas pois, non gozan dos recursos que tiñan antes. Non? Xa que logo eu quero tamén poñer pois, unha sombra de dúbida non a profesionalidade, sino nas condicións nas que se efectuou estas enquisas, porque a mellor resultados pode ser engañosos. Basta pensar que a barreira legal nun proceso electoral municipal é o 5%, non? E que, tendo en conta que hai un tercio de persoas que non falan de cal é a súa intención final de voto, creo que ese traballo de cociña pois pode levantar serias dúbidas, non? Eu non sei exactamente que o que pode acontecer en ese sentido. Bueno, por lembrar os datos desa enquisa da que estamos a falar referida á nosa cidade, o que nos di é que o Partido Popular quedaría con 11 concelleiros fronte aos 13 que ten neste momento. Segunda forza sería Compostela Berta, que tería 6 concelleiros, non está neste momento presente no Pazo de Raxoi, como saben. Partido Socialista sería a terceira forza con 5 concelleiros. Bloque Nacionalista Galego tería 2 fronte aos 3 que ten, o PSOE ten neste momento 9, e Ciudadanos entraría na corporación con un concelleiro que sería o cabezalista Javier Sánchez Agustino. Pero, Ozo, ti tedes tamén a mesma prevención que amosa Xoán con estes... Veo, si, eu teño esa prevención, además, eu tiña aquí anotado teléfonos fixos, es decir, eu creo que os sistemas de enquisas telefónicas necesariamente terán que desaparecer. O cal non quere decir que o muestreo, aínda que sexan de teléfonos fixos, siga sendo, digamos que válido, pero hoxe a porcentaxe de teléfonos móviles é moito máis ampla e, polo tanto, o espectro do teléfono fixo, donde, polo xeral, te encontras unha tipoloxía determinada de persona que non é a que está na rúa co teléfono no peto, pois eso é algo que terán que revisar. Pero ao marxen deso, bueno, teniendo en conta tamén que ese 5%, ou casi 6% en algún caso, é excesivo para un marxen de error, eu creo que isto é unha primeira visualización da situación, e, bueno, eu non dubido de que a cociña pues, teña intencionalidades en algún momento en los cuales xa se pretenda e se ha pretendido por este medio de comunicación en moitas ocasións, se ha pretendido e en algunos casos conseguiu crear efectos, digamos, efectos rebotes ou efectos de adhesión, ¿no? Bueno, pues en determinadas ciudades ou en determinados ámbitos e tal. Respecto ao resultado que dan, por exemplo, para Santiago de Compostela, pues eu creo que non é moi disparatado. O sea, de feito, aquí fixemos unha porra hai 15 días que estivemos na tertulia e o meu... Por aí máis ou menos, non? A miña porra ia por aí máis ou menos, o único que Ciudadanos non estaba presente, non parecía que se fora a presentar, precisamente ao día seguinte de estar aquí tiven a confirmación de que se presentaban, pero que non o dirían hasta o último minuto ou hasta o último momento, e me dixeron incluso quién era o candidato. Sí, era tamén un rumor que había na cidade, bueno, pero en ese caso a afirmación de que o candidato xa dixera que sí, porque había unha señora que se pretendía que fora a candidata, ao final esa señora, pois, hubo, digamos, que un veto ou un cambio, e me parece que é un acerto que vaya Sánchez Agostino encabezando a Ciudadanos, porque me parece que é unha persona moi válida e unha persona que pode facer un labor interesante. Logo estará si hacia onde inclina a balanza, se a inclina hacia o Partido Popular ou a inclina hacia as outras forzas, pois xa veríamos como funciona o tema. De calquera xeito, eu creo que esta primeira enquisa da que estamos a falar é un primer apuntamento e é o inicio dunha trayectoria de que se van a ir producindo cambios. Vamos ver enquisas sucesivas, como xa sabemos, e esas enquisas sucesivas vamos ver os cambios e nos vamos a enterar tamén, mirando esas enquisas, un pouco cales son as intenciones de, iba a decir manipulación, pero non exactamente manipulación, sino intención de
cambio de movimentos no electorado. Por lo demais, o resto, pois, bueno, podemos analizar nalgúna medida cara adiante, e eu coido de que a situación que temos que ver en esta enquisa é unha situación na que as tres grandes forzas, ou as tres forzas que hasta agora foron forzas importantes e con un espectro no municipalismo galego, pois as tres baixan, hagas pequenas excepcións, es decir, o PSOE en Vigo sube, en Lugo mantense, pero logo no resto, tal. O PP prácticamente cae en todas partes, e o BNG cae en todas partes, hagas en Pontevedra. O sea, que es una visión así. Que é o que ves? Bueno, pues a forza mayoritaria e que era dominante en Galicia, que é o Partido Popular, vais en todos sitios. O PSOE, que foi a segunda gran forza, hai en algúns sitios que pasa a ser terceira forza. Eso habrá que verlo e habrá que analizarlo. E o BNG é quen máis sufre a caída, porque eu creo que hai un trasvase de voto moi importante do BNG ás mareas, non? A Nova e toda esta historia que hai. Bueno, pues ese panorama non está mal dibuixado polas enquisas, Ana. Bueno, como decía antes, as enquisas reflexan tendencias. Eu quero lembrar que a enquisa esta da que estamos falando, esta mesma empresa nas anteriores eleccións municipais ao Partido Popular non lle daba a maioría absoluta en ninguna das grandes cidades, e despois conseguiu en 3, é dicir que o Partido Popular sempre ten mellores resultados do que reflexan as enquisas, e máis en este momento onde o voto oculto, pois penso que está maioritariamente no Partido Popular. O voto oculto respecto ao Partido Popular en Galicia casi que non existe. Bueno, eu creo que casi que non existe, non? Nestes momentos, pues, por exemplo, co tema de Rato, que eu entendo que os votantes do Partido Popular están ofendidos, a mí me decía algún votante, estamos ofendidos con que unha persoa que era en ese momento respetada e que representaba que teña feito eso, entón entendo que pode haber voto oculto, pero que está claro, e o di en quizá, é que o Partido Popular vai gañar as eleccións municipais, e o que me sorprende é que en Galicia, con porcentaxes do 36-37 que reflexe esta enquisa, se diga que non houve un resultado para o Partido Popular, sin embargo en Andalucía, onde Susana Díaz, non falo por ti, non digo por ti, non, é unha reflexión que fago respecto despois de escoitar, non, o que ves escoitando, os que fan os partidos políticos, e o PSOE en Andalucía tuvo un 36% e se considera que gaña as eleccións, é dicir, que o que está claro que o Partido Popular gañaría as eleccións en Galicia. Eu creo que o PSOE sí que sufre un batacazo monumental. No caso de Santiago, hai que lembrar que gobernou durante moitos anos, que tivo o goberno municipal con Estévez e despois con Bugallo, en este momento pasa a ser a terceira forza. Respecto ao BNG, si é certo que pasa a ser, digamos, casi residual. As mareas, pois, hai de todo, non? Creo que neste momento só teñen un resultado, pero bueno, un resultado que adianta o PSOE, pero que tampouco é que arrasen nas urnas, é dicir, que ten por exemplo, 6 concelleiros, Martiño Noriego. Eu creo que as mareas están a baixa, non? Como podemos, as mareas están baixando. Despois, respecto a Ciudadanos, eu non me atrevo a facer a concluir que se é de dereitas, se é de esquerdas, porque ata de agora o único precedente que hai dun pacto de goberno de Ciudadanos foi co PSOE en Concello de Andalucía. E despois hai outra cousa que, polo que teño leído nos medios de comunicación, Albert Rivera quere autorizar personalmente cada un dos pactos que se chegue en cada unha das cidades e comunidades autónomas, é dicir, que non vai haber liberdade en función dos programas e de acordos, porque vai a ser a dirección unipersonal de Albert Rivera a que en función, entendeu, dos intereses electorais das xenerais, va a decir que pacto convén e que pacto non convén. Por tal, eu con todos os respetos pois non me atrevería a decir que vai facer Ciudadanos, porque entendo que os candidatos non van a ter autonomía para decidilo. Respecto ao remato xa das mareas, a min gustame os partidos que se presentan coas súas siglas, que teñen unha ideoloxía, uns principios, uns valores. Cando se suma, neste caso, pois non se sabe moi ben se persoas de AGE, algún de Podemos, algún descolgado de non sei quen, a verdade é que dices,
que programa van a levar a cabo? Temos a referencia do Parlamento de Galicia, onde AGE xa se rompeu en 3, e mesmo hoxe mesmo vimos que Xosé Manuel Veras rompeu a disciplina de grupo de AGE, é dicir, se dentro de AGE están nun cuarto que vai pasar nunha marea onde, ademais de AGE, hai 20 máis, non? Dices, a verdad que a min como cidadana preocúpame isto, a min, digamos que me producen vértigo estas mareas, porque creo que non levan a ningún sitio, que ao final é un desexo, como din eles, de votar ao PP, por conseguir o sillón, sentarse ali, pero non hai un programa para os cidadáns. A ver, Xoán. A mellor porque me vai no chollo, pois procuro mirar as enquisas un pouco máis alá das resultantes e tamén miralo cara as tendencias. Quero facer un recordatorio de que as enquisas tamén son ferramentas de traballo político. Sí, evidentemente. E así máis recentemente, despois da erupción do partido de Pablo Iglesias Turrión, despois das europeas, todas as enquisas que se facían, daban un recordo de voto a Podemos superior ao volume de votos que tiveran nas europeas, non? A xente contestaba que eles participaban desa victoria, porque todo o mundo quere participar dunha victoria e daballe unha porcentaxe de votos superior ao voto acadado por parte do partido de Pablo Iglesias Turrión. Hai un tercio, máis ou menos, de media por cada un dos concellos de xente que non expresa o seu voto. E para poder medir a quen poderían votar, pregúntase a xente pola súa simpatía, polo seu recordo de voto, pero hai forzas políticas novas, ou forzas políticas as que non tiveron opción en outras ocasións de votar, co cal medir ese impacto é moito menor, non? Por iso eu sigo poñendo en situación de cautela. Si expresan tendencias e quédome con iso, non? O do voto oculto que comentabades, eu creo que o voto oculto a día de hoxe está nos partidos tradicionais. A xente hoxe, pois, ten un certo reparo a hora de decir que vai votar ao PP, ao PSOE ou ao BNG. E digo así, non digo que vayan votar por esos partidos, digo que a cautela ten que poñerse aí, porque o novidoso, pois nese sentido, goza dunha maior respeto, ou mellor, un pouco máis de... Incluso hai un nivel de desconocimiento do novidoso. Claro, decir, tamén. Hai partidos que se presentan, como é o caso do voso partido, ou partidos que só se presentan en unha circunscripción, un concello, que son considerados independentes e tal. Sí, eso pasa. E entón, bueno, pues aí tamén hai, digamos, un descoñecemento da realidade. Eu outro día facía un traballo e en unha determinada vila a xente confundía a un candidato co actual alcalde que non se presenta, non? É dicir, bueno, pues, pero é así. Eu creo que as enquisas son unha referencia e hoxe falar de que hai... Quería decir tamén, no tocante as tendencias que se pronunciaron, non? Creo que é evidente que o Partido Popular está en situación de poder gañar as eleccións, pero non de conseguir maiorías absolutas, co cal se dibuxa un novo escenario, non? Co cal tamén hai que entender que se fracasa, se isto se dá así, fracasaría a política do non, da barreira e de parapetarse frente ao Partido Popular. Eu desexo que non haxa gobernos do Partido Popular. Eu desexo, porque ademais creo que son lesivos para os intereses da cidadanía, da veciñanza, pero non se pode facer desde a óptica de hai que parapetarse contra eles, hai que ofertar algo máis, porque logo vai ser prácticamente imposible non facilitar gobernos de coalición e teñen que construirse sobre algo, non simplemente sobre o non, hai que construílo sobre propostas, hai que ser constructivo e positivo. Creo que tamén se pode poñer xa en tela de xuízo, se manifestan estas tendencias, pois a recuperación do PSOE pretendida por Pedro Sánchez e por Besteiro. Creo que tamén hai que colocar cada valoración no seu xusta medida, non? No sentido, por exemplo, de que o BNG, estando nunha situación terriblemente complicada, pois aínda vai aguantar, parece que na cidade de Santiago, bastante ben. Non se pode decir o mesmo de todas as cidades, non? Logo, o xurdimento de Cidadáns pois vai basicamente ben asentado e podemos prácticamente facer un sumatorio do voto que perde o PP e do voto que gaña Cidadáns e ben dando a resultante do que tiña o PP, co cal a cidadanía sí que sitúa ao PP, a Ciudadanos, na dereita. As cousas como son. E logo, no tocante a Santiago, vou comentar algo así un pouco máis polémico, non? A enquisa dalle en torno ao 23% de votos a esta opción, non? A de comarca aberta. O candidato máis valorado de todos
e dalle 6 concelleiros, 23% de voto. Eu quedome con esa porcentaxe. Compostela Aberta, sí, máis ou menos, dixeches exacto. comarca aberta, pero Compostela Aberta, perdón, Compostela Aberta. A comarca é onde están agora. Sí, non? O asunto é que vexo que a valoración de Martiño, que é a máis elevada de todas, dá ao mesmo tempo un grau de coñecemento do 54%. A min son dous datos que me resultan de difícil encaixe, porque viría a dar a entender que máis da mitade das persoas que coñecen o candidato van votar por esa opción. E por moi boa boa persoa e por moi boas cualidades que poda ter Martiño, é difícil creer que o 50% dos que coñecen a Martiño lle van votar, non? Por eso eu formulo cautela. E xa para rematar, política de pactos. A proba, a evidencia de que a perspectiva ao respecto dos pactos mudou é que hai unha forza política que sempre lanzou un discurso de contrario aos gobernos de coalición e contraria aos pactos que o Partido Popular e que agora chántala moi ao respecto desta cuestión. Abre a porta aos escenarios. Xa non se escoita falar de que o goberno ali está máis votada, xa non se escoita falar eso, porque é un escenario que se abre. E a lectura que se pode facer o 24 de maio pola noite vai ser a de 314 realidades distintas, non? E por velai que falar de gañadores e de perdedores vai resultar particularmente difícil. Xa sempre resulta pois nesta máis desta volta. Xa sabes que son como os datos de audiencia, cando salen que cada un os interpreta que todos suben, a súa maneira, non? O último dato que faltaba é que lembro que o marxe de erro que ten esta enquisa do 5%, o 5% é a porcentaxe necesaria para entrar en algún concello e pode haber sorpresas, e teño convencemento de que en Compostela Compromiso por Galicia entra seguro. No son transportables el nivel de erro al 5% de necesario de voto para entrar. No, claro que no. O sea, pero Temos que ir case a publicidade, un par de cousas que queríades brevemente apuntar, despois seguimos, despois seguimos. Pois eu o que quería decir basicamente é que plantexar as eleccións como de ganadores ou perdedores e sobre todo en este caso nas ciudades me parece un pouco absurdo, é dicir, porque o que temos que ver é realmente si la programática, los programas que levan cada un dos partidos son realmente interesantes para a ciudadanía en cada lugar. Eso é realmente a tendencia que vamos ter. Eu xa estou vindo extrapolacións das enquisas de cara a las xerais ou de cara ás autonómicas e é un erro monumental, pero se entra, sí, pero xa estamos nesa dinámica. Non, aquí estamos votando municipais e en algún caso non se vai votar a marca, se vai votar al ciudadano que encabeza esa marca. En moitos casos máis alá da marca. E incluso as grandes marcas, como PP ou PSOE, esas dos marcas, digamos que ahora mismo son dos marcas con problemas. E eu non estou de acordo en que o PSOE non este recuperando. O PSOE, hagas en Santiago e Ferrol, no resto resiste moi ben e en algúns sitios como Vilagarcía sube. E en algúns sitios como Lugo, a pesar dos pesares, mantense. E en algúns sitios como Vigo, pues está a 1 milímetro da maioría absoluta. Por lo tanto, hai unha certa recuperación. E se vamos a analizar, Ferrol e Santiago, que podemos falar logo delo, veremos por que o PSOE en Santiago e en Ferrol pues está en esa situación. Ana, sí, moi brevemente, por favor. Sí, respecto ao que decíamos do voto oculto. Bueno, creo que o Partido Popular ofrece sempre unha boa xestión, ofrece seriedade, ofrece responsabilidade, estabilidade. Neste momento, non, creo que os cidadáns saben perfectamente quen traballa, quen xestiona bien, quen fai as cousas. Outra cosa é que neste momento si é certo que estes temas como o de rato pues causan, digamos, que un impacto, non? Pero ao mesmo tempo se está vendo que por parte do Goberno Central e por parte tamén da Xunta de Galicia se ten aprobado o paquete de medidas anticorrupción máis amplio que houbo, bueno, ata agora non había, é dicir que os que poderon aproveitarse do partido xa están fora e ao mesmo tempo se van a tomar unha serie de medidas para que eso non se repita. Co cal, a pesar de, digamos, deste impacto, non, que producen este tipo de cosas, sumada a boa xestión que se fixo, eu creo que os resultados electorales van a ser mellores do que pintan as enquisas. Respecto á política de pactos, brevemente, a min, cando escoito isto de todos contra o PP, chámame moita atención porque eu creo que en calquer país europeo, que nos sirve de referencia a calquer país de longa tradición democrática, os grandes partidos
se unen para aislar os antisistema ou para aislar, por exemplo, a Marine Le Pen, que é a ultradereita en Francia. Pero no caso de España ocurre ao revés. Os partidos de tradición socialdemócrata, que deberían ser un pouco máis serios, non? Un pouco máis parecidos aos seus homólogos europeos, son capaces de unirse antisistema, extrema esquerda, para que non goberne o Partido Popular. Quero decir vamos a ver, pero o PSOE, quen gobernou? O PSOE, vamos a ver, o PSOE dixo, o dixo Pilar Cancela, que están dispostos a gobernar con quen sexa para que non goberne o PP. Pausa. Que dixo Pedro Sánchez, que pactará con calquera menos o PP. Que din, a min que alguén diga, eu pactaré con calquera menos o PP por parte de unha persoa que se considera o líder do Partido Socialdemócrata español, me parece que non o equipara cos seus homólogos europeos. Está diciendo o PP en Andalucía, pactarei con calquera menos co Partido Socialista. A volta, seguimos falando de enquisas de Andalucía, da situación do Partido Popular, bueno, de todos estos temas con vistas ás eleccións, así que facemos un pequeniño descanso, volvemos de contado. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos en tempo de tertulia, hoxe están connosco Xosé Antonio Perozo, Ana Peón e Xoán Bascuas. Temos 20 minutos, estamos falando do panorama preelectoral, falamos moito da enquisa publicada esta fin de semana, centrándonos nos datos de Santiago, pero quero pedirvos tamén opinión sobre o resto de cidades ou sobre algún dato que vos resulte, ou algunha cidade con resultados que vos resulten especialmente chamativos. Eu non sei, antes aí o tema de Vigo, de Pontevedra, como as dúas únicas maiorías absolutas que se ven así claramente nesa enquisa. Lugo a túa cidade, Ana, da que sempre falas, o mellor te chama atención. Vascuas, non sei se ti tamén tes algún dato que, bueno, que vos interese. Empezar con un pouco de humor. Sobre Orozco, a ver. No, sobre Abel Caballero, porque ayer el presidente del PP gallego, Feijóo, dijo que la candidata del PP en Vigo, Elena Muñoz, es la hormiga y los hay que son cigarras. Y hoy Abel Caballero dice, no somos hormigas que nos pisotean, somos leones. Y a mí, cada día, tengo que decir que cada día Abel Caballero me recuerda más a Maduro. Cada día o vez yo digo, es como Maduro, ¿no? ¿Verdad? Como el difunto Chávez es como Maduro. Y además, como tengo un programa de radio, aquí no nos ven, todos los sábados, es unha especie de aló caballero, non? Dices, porque se non fose, porque o tema é serio, un alcalde dunha cidade importante, que era para decir, bueno, parece unha parodia, un sketch, cada vez que fala, di, este señor, no, bueno, despois deste comentario, porque de verdade, o vexo tamén todos os días, cando lle preguntan por as imputacións que hai no seu concello, nada que decir, nada que decir, nada que decir, todo é decir lo mismo, e ao final dices que ¿qué personaje? Se parece moito en ese caso, pues no, se cuidado salvando la diferencia al presidente Plasma que tenemos en Madrid, ¿no? Que no sé, bueno, nunca, presidente Plasma está deixando de ser presidente Plasma, que está baixando a área, pero ese xiro de comunicación. Sei que se presta a broma o do Plasma, pero ti que eres xornalista, sabes que hai moita diferencia entre unha rolda de prensa ou dar a señal dun acto do partido. Ti sabes que hai moita diferencia. Unha cousa é unha rolda de prensa, e outra cousa é que unha comisión, como unha reunión do PSOE, entón o Parlamento é un Plasma. Os nosos diputados só os vemos por o Plasma. Deixa de que fale, claro, non confunda. Deixa de que fale Xoán, claro. Despois seguimos. Que queres decir? Había a nosos diputados só vemos por o Plasma. Non por internet. Sabes que hai moito barullo e a xente non se entera. A ver, Xoán, volvendo a seguir antes de falar de Rajoy e a súa nova política de comunicación, que agora se prodiga máis. Agora mesmo creo que interesa outra cousa. Bueno, aparte de que hoxe, onte mesmo, dixo que ele iba a ser candidato igualmente, non? Pase o que pase. Daqui a lá xa veremos. Exacto. Ademais, costa traballo ver que ele se exprese con tanta vehemencia ao respecto de nada, non? E que isto tiene tan claro. Eu creo que se tiveramos que guiarnos polo que din estas enquisas, eu vexo todos os escenarios abertos, todos, incluso aqueles nos que se garante unha maioría absoluta. Non só pola marxe de erro que eu mencionei, sino tamén pola irrupción de novas forzas políticas
que é difícil de medir efectivamente cal é o impacto que ven ter nesa incorporación. E incluso en algunhas desas enquisas nas que se garante unha continuidade das forzas políticas gobernantes, hai un lixeiro decrecemento de porcentaxe de voto que podría dar perfectamente a perda incluso de un ou por que non de dous concelleiros que poden ser clave para a configuración de maiorías. Eu, sinceramente, o importante de todo isto é que imos cara un modelo político no que hai que acordar, no que hai que falar, no que hai que formular propostas. Creo que o Partido Popular en este sentido ten moito que aprender, non? Porque sempre se ten baseado nunha formulación propositiva, lexítimamente, evidente, que en base a que o seu discurso pois goza dunha maioría social non suficiente, pero que lle poda garantir as portas para o goberno. E iso ten que mudar radicalmente. E a posición que veu expresando ao respecto dos pactos e das coalicións tamén ten que mudar. Non só en función dos intereses que poda ter puntualmente, como, por exemplo, antes falabas de pactar coa extrema esquerda en Extremadura, ainda que non considero Izquierda Unida precisamente Extremadura, pero sí podremos decir que ten un discurso cuasi que antisistémico, que tampouco ten antisistema, non? Pero ten un discurso máis aproximado a eso. Ten un partido comunista que para moitos aínda teñen corno e rabo, se non é o caso, e está pactando con Izquierda Unida para manter un goberno en Extremadura, non? Co cal, eu creo que esa é unha orientación que se vai ir abrindo cada vez máis tamén a nivel municipal. Eu creo que os acordos, o entendemento, a búsqueda de consenso sempre é bon. Sempre creo que se goberne con maioría absoluta ou sin ela, sempre é bon. Pero aquí o que hai que decir que non é que o PP non queira pactar, é que estamos vendo como ocurriu o famoso cordón sanitario, o pacto do Tinel, onde todos os partidos se unían co único objetivo de que non goberne o PP. E agora estamos vendo... Aí onde eu recorde, a única forza política que fala de que goberne a lista máis votada cando o sistema non é así, é o Partido Popular. Pero eu estou de acordo en que goberna a partido... Non, eu estou de acordo en que goberna a partido máis votado. Pero dá moita inseguridade. Non ten maioría suficiente e queda bloqueado permanentemente. Pero precisamente eso pode obligar a intentar buscar puntos de acordo e de consenso. Déxame rematar. A ver, que remata. Si rematan e logo pero sí. E o que estaba dicindo, que o que eu non entendo, que decía antes, é este objetivo de todos para que non goberne o Partido Popular. Eso me parece profundamente antidemocrático. Haberá que ver que propostas hai e a partir de aí, pois se poderá pactar con uns, pois mira, pois o mellor en Andalucía se pode pactar con Izquierda Unida a partir de programas, en outros sitios se pode pactar con co PSOE con programas concretos, pero esta actitude de ti decías que non, pero Pedro Sánchez dixo claramente pactarei con todos menos co Partido Popular. Pois a min eso non me parece, paréceme, unha actitude antidemocrática. Ana, vamos a ver, non, Perozo. O dixo. Ana, ese disco xa está moi rayado. É dicir, é un disco bastante bello, ese disco de todos contra el PP, nos somos aquí tal porque somos... Pois dillo Pedro Sánchez. Acabo de decir que Pedro Sánchez ten disco rayado. No, eu digo que é un disco moi rayado, o sea, porque a ciudadanía... Pois díllate que cambien o discurso. Si, ao marxen de que o diga Pedro Sánchez, Pepito Pérez ou Pepito Grillo, me dá exactamente igual. Pero o número un do PSOE. Quero decir que é un disco moi rayado, que o Partido Popular o utilizou moito, e que agora xa non lle vai servir. Non lle vai servir porque xa hai outros partidos de centro-dereita que lle van servir de complemento ou descomplemento. Do mesmo xeito que nun momento determinado le sirvieron os nacionalistas cando os necesitaron e a pesar daquelo de Pujol enano fala castelán ou habla castellano, al final tiveron que pactar con Pujol. Bien, vamos, olvidemos esas historias. Pero que están ben os pactos, o pasado, sí, está, agora que o Partido Popular va a caer abaixo, están ben os pactos. Cando o Partido Popular ten maioría absoluta, os pactos o pasan polo forro dos pantalóns, non? E de feito, o vemos no Parlamento de Galicia e o vemos nos parlamentos nos que tienen maioría absoluta. Rodillo. Bien. Eso é mentira, eso é destos clichés que decís, pero mira esos datos que non son certos, Antón. Dame un dato que acredite eso do rodillo. A ver que remata, pero... As sesións do Parlamento de Galicia. Pero ti, os datos, sabes que nas sesións do Parlamento de Galicia a oposición ten un 70% do tempo e das iniciativas e o Partido Popular, que é o partido mayoritario, ten un 30%. Como moito. Pero vamos a ver, que máis dá? Ti falas de rodillos sin datos. Poñes un dato encima da mesa. A votación final é o rodillo. Punto. Non é o rodillo, non. É decir,
Farás rarísimas expresiones. Pero vamos a lo Rodillo, é o que votan os galegos. Vamos a ver que remata, pero os galegos lle dan 41 deputados, e por eso ganan as votacións. Eso non é Rodillo, esa é maioría. A ver que remata, pero a ver, Ana, agardamos, por favor. Agora non llevan a dar eses 40 e tantos e tal, que eu quero dicirte unha cosa, que se os cidadáns deciden que nos concellos gobernen por maioría absoluta, quen goberne, se esa de dereita ou se esa de esquerda, me da igual. Agora, o que é evidente é que hai ideoloxías de dereitas, hai ideoloxías de centro, hai ideoloxías de esquerdas e hai ideoloxías misturadas. Entón, o que hai que ter son programas. E pactar en base... porque o Partido Popular presentou 40 a ver, que quere rematar. Pero digo, o Partido Popular presentou o fin de semana unha proposta de programa. Cal é o programa do PSOE galego para os concellos galegos? Onde está? Non, pregunto. Non, pero si é que eu non... É que non o ten. Es que, vamos a ver, es non que o ten, Antón. Vamos a ver, eu non traigo aquí ningún argumentario, sino que traigo as miñas... Pero eu te pregunto onde está o programa. Non sei, vámoslo a buscar. Que non o hai. Pero podemos coller como Diógenes un barril, ponernos con un candil a buscar los programas de todos. Eu te digo, que do PP está na web do Partido Popular de Galicia. Todos non. Todos non. Hai algúns que non teñen programa. Defende como queiras, pero non mistures todo. Todos non. Defendes como queiras, pero de todos non. Vamos a ver si podo rematar. A ver se pode rematar. Si podo rematar. Eu o que vexo en este momento, non só polas enquisas, sino como dixen antes, é o que vexo unha tendencia que pode configurar concellos con moitísimas dificultades para unha sola cosa, que é aprobar os orzamentos. Porque unha vez aprobados os orzamentos, tal como é a legislación e tal como é o funcionamento dos concellos, o que goberne con maioría absoluta, o goberne con maioría non absoluta, o goberne en coalición con quen goberne, vai realizar a xestión exactamente igual. Entón, o cidadanía, o que ten que pensar neste momento é que tipo de pluralidade quiere dentro do seu concello. Si quiere unha pluralidade de dereita, unha pluralidade de centro-dereita ou unha pluralidade de esquerdas. E, en base a eso, elixirá en o catálogo que lle estamos presentando, o que lle están presentando. E ese catálogo elixirá os concellos. Agora, a realidade será que quen goberne vai gobernar no momento que teña aprobado os orzamentos, o que incluso unha vez que colla a vara de mando do Concello, vai gobernar simplemente prorrogando os presupuestos ano tras ano. Con lo cual, eu estou dicindo... Estás dicindo que o Concello de Lugo e o Concello de Ourense non tiveron goberno municipal porque Orozco e o de Ourense non foron capaces de aprobar os presupostos. Porque despois da ruptura do Pacto do Bloque non foron quen. Ana, estou dicindo todo... Pero ti sabes que non foron capaces de aprobar o presuposto. Ana, estou dicindo todo o contrario. Por suposto, os orzamentos ti os podes prorrogar e gobernas exactamente igual, prorrogando hasta 4 anos, hasta las siguientes eleccións. A ver, Xoán. Que é o que pode suceder? Unha observación, que o último orzamento do Concello de Lugo foi sacado adiante entre o PSOE e o Partido Popular, que certas cosas nas que si se poñen de acordo. Pero que o que dixen antes, que creo que os intereses dos cidadáns que exixen que os partidos fagan un esforzo de negociación e de entendemento. E o defenderei sempre, gobernense con maioría absoluta ou sin ela. Matice, o do Rodillo, que un partido teña 41 deputados é porque o povo galego confía mayoritariamente dalle máis votos. Pero nos debates no Parlamento non é certo que haxa Rodillo, non tes máis que ver a sesión plenaria e ver, mesmo o presidente da Xunta fanlle preguntas ao partido da oposición, cousa que non vi partido, ao Tauriño, e facían preguntas os do seu propio partido. Entón falar de Rodillo no Parlamento é que non é certo. A ver, queda dito, Xoán Bascuas, non vou intentar falar de eleccións municipais, non, que sería ben falar. Eu o que vou é que a política de pactos non ten que ser simplemente na configuración do goberno, porque pode haber gobernos de minoría, que se podan asentando en distintos discursos para cada momento. Explícome. É que a fragmentación ou a pluralidade, para dicilo en positivo, que pode haber nas corporacións pode ser tan positiva non só a hora de representar a maioría da cidadanía de cada un dos concellos, no caso Compostelá, senón que ademais pode dar lugar a unha política de xeometría variable para sacar os orzamentos, apoiarse nunha forza política, para sacar adiante outro tipo de propostas con outras forzas políticas. E iso non é malo, senón que ademais alimenta un elemento necesario para a democracia como é o diálogo, a concertación e o acordo. Eu quería, neste sentido, dibuixar unha hipótese, a ver que vos parece,
para o Concello de Compostela, sin ánimo de arrumbarme ningún tipo de roubache ningún tipo de traballo. Que a idea de... Aquí falachedes da posibilidade dun acordo entre Ciudadanos e o Partido Popular, que este inquérito ven a dibuixar tamén esa opción, moi lonxana, porque se asina un único escano, un único concelleiro a Ciudadanos. Pero antes dos. Sí, se se lidera ese contexto, se lidera esa circunstancia, Ciudadanos tense caracterizado por un discurso que non é nin esquerdas nin dereitas, ainda que todo o mundo sabe onde situalo, pero que se basea na idea da honestidade, da honradez, da transparencia, da regeneración democrática. E o Partido Popular actual, por moito que Agustín lave máis blanco que ninguén, sigue sendo o Partido Popular que se simplifica en Galicia como o da desfeita ante as acusacións de corruptelas, de corrupcións, etc. etc. Como encaixarían esas dúas pezas? Ou nos deixamos levar pola idea conspiranoica de que isto é unha operación xa xestada desde outros despachos. Falaba antes Ana, e falaba ben, de que se vai constituir en Ciudadanos un Comité Nacional para Pactos, isto é, sustituamos o centralismo de Madrid polo de Barcelona. Eu non sei se a cidadanía, ante este contexto, optará polo original ou optará pola copia, porque en esta circunstancia, quen quere castigar o Partido Popular votando a Ciudadanos, pode incurrir no risco de que estará favorecendo igualmente o Partido Popular. E unha cousa que creo que merece unha reflexión. Merece a resposta porque creo que é moi grave esta acusación, ou isto que dis da corrupción, identificar. Sí que simplifica, non digo que sexa, que simplifica. Vamos a ver, Agustín Hernández é un político honrado, non está Conderroa, dime eso de Conderroa. Vamos a ver, dime eso de Conderroa. Conderroa foi unha persoa que foi procesada por un fraude fiscal persoal, non como alcalde. Evidentemente, eu non aprobo a actitude de Conderroa, ni moito menos, pero estamos falando do candidato á alcaldía que leva un ano e que demostrou unha falamos de partidos políticos que os saiba, non? Falamos dun equipo de goberno con persoas tamén con unha trayectoria clara e correcta, un compromiso claro, de feito van a asumir un decálogo contra a corrupción. Entón, en Santiago, eu quero deixar claro que non hai corrupción. Onde hai corrupción é no Concello de Lugo, onde o cabecilla da trama Pokémon foi o brazo dereito de Orozco. E non o digo eu, porque sempre esta presunción de inocencia, é que Francisco Liñares, ante a Suiza, dixo que lle daban sobres todos os meses. É dicir, onde está o meollo da corrupción da trama Pokémon? No Concello de Lugo. E co brazo dereito do que agora se presenta como candidato, que Pedro Sánchez veña aquí a decir que son un exemplo de transparencia, cando presenta como alcalde en Lugo a persoa que tivo de brazo dereito como concelleiro de urbanismo e de facenda ao cabecilla da trama Pokémon, porque se non sabía nada, decir, pues oiga, se usted non se entera de quen ten non concello, é grave, é dicir, cando falamos de corrupción, falemos de onde está a trama Pokémon. Si vostede... E tamén molesta que se fale de corrupción en Santiago cando non está. Queda dito. Mira, el tú más, no. No, el tú más, pero no. El tú más, no. El tú, Francisco Liñares, ha reconocido que cobraba sobres todos os meses. Francisco Liñares era concejal de urbanismo de Orozco. A ver, de economía de Orozco. Pero y Ana garda silencio. Por favor, díxeme decirte, porque eu te podo responder, e te digo que y tú más no te puedo responder, que es increíble que el señor Bárcena, que es el tesorero del Partido Popular, esté metidas en todas y que todas las curte. No, te estoy diciendo. Bárcenas no se presenta a las elecciones y Orozco sí. Bárcenas era senador del Partido Popular. ¿Y va en alguna lista electoral? Claro que no va a ninguna lista. Pero Orozco sí, pero Orozco va en la lista electoral y está imputado y fue el jefe de... Bueno, si empezamos con el Estado... Rita Barberá y el segundo de Rita Barberá. Claro, sale moitos hombres. A ver, hai unha diferencia. Temos que pechar. E Orozco sí. Temos que pechar. E se non pecho vos os micrófonos, e xa non somos escoita. A ver, despedimos. A semana que ven, pleno de investidura en Andalucía, haberá investidura de Susana Díaz ou non? A ver, fagan as súas apostas. Haberá, bueno, pero cree que sí, que efectivamente haberá eses apoios. Xoan e Ana, haberá que agardar as eleccións, antes non se vai mover ninguén. Perozo dixo que haberá investidura, non falou nada de apoios, que por unha razón, porque, se non me equivoco, corrixídeme se é así, pode ser investida en terceira volta con maioría simple. O cal, eu sí creo que vai ser investida, o caso é ver como sostén despois o goberno. Moi facilmente.
pactando puntualmente con Puntuando unha vez que Telefona. pasen as Xerais. Bueno, pois veremos que é o que pasa e agora teremos aquí a Xiña para ir comentando pois, o que pasa en Andalucía e tamén pois eso, como sigue a precampaña, xa a campaña, non? Cando volvades ao faladoiro. Grazas aos tres, a Ana Perozo, que xa anticipaba eu así un pouco que non iades estar de acordo, que xa o anticipaba eu. A Xoan, grazas como sempre por estar connosco. Aquí eu mantendo a nota... A elegancia, non? No teu elegancia sitio. saber estar. Bueno, pois grazas aos tres, grazas a todos por seguirnos. Mañá máis, a hora de sempre, analizando pois, as noticias que trae a xornada e seguindo moi atentamente como facemos pois, dende hai xa unhas semanas o que é a precampaña, sobre todo na nosa cidade. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.